publicou en Edicións do Castro, publicou en Sotelo Blanco, publicou en Edicións Laio Bento, nos cadernos da Escola Dramática Galega. Por que publicou neses selos? Por que publicou neses selos? Publicou neses selos, a teor dos estudosos, e dos que coñecemos algo, por dúas razóns principais. Por o seu círculo máis estrito de amizades e pola súa militancia. Quen era o seu círculo máis estrito de amizades? Pois era Francisco Pancho Pillado Mayor, Xosé Manuel Beiras, Pilar García Negro. Entón, por exemplo, Beiras, Pillado, Couceiro da librería Couceiro de Santiago e outros máis, son os que fundaron, crearon e manteñen Laio Bento, por exemplo, Edicións Laio Bento. E así os outros títulos, outros selos editoriais, do Castro, Isaac Díaz Castro. Neses selos, por seremos máis apegados á cultura, á lingua galega, e por o seu ideario de vinculación co nacionalismo. Entón, toda a súa produción está publicada neses selos.